A ver, eu chamome Amelia, son dun 139 povos que ten un concello de Cervantes. Fai 26 anos que estou traballando no Centro para o Desenvolvemento Rural Ancares. O Centro para o Desenvolvemento Rural Ancares, a súa metodoloxía de traballo é andar polos pueblos, coñecer a xente, ver a realidade, ter trato coas persoas. Fai 26 anos, a ver, un dos obxectivos principales do Centro de Ancares tamén é apoiar calquera iniciativa que poda apoiar, acompañar calquera iniciativa que poda surgir no concello. Vale, fai 26 anos éramos no Concello de Cervantes, que ali empecé a traballar, éramos 2.441 persoas e había 257 nenos. Vale. Hoxe, 26 anos despois, somos 1.288 non reais e temos 30 nenos no colegio. Se vos fagais unha idea, os que están de fora, como é a situación. Ben, encargaron a mí moderar esta mesa de arte e emprendemento no rural. Eu, arte, recordo unha vez que fomos con unha compañera e eu a Madrid, como nos quedaba tempo, fomos sobre o Parque do Retiro, fomos ao Museo Reina Sofía. Entramos ali, estábamos vendo os cuadros, cando chegábamos e eu contábamos aos compañeros, non para as cabezas, porque eu miraba un cuadro que mirou, 3 puntos e unha flecha, sin título. Eu dicía, claro, non iba a tener título a eso. E comentaba da compañeira, estes dibuixos aí non son nosos nenos, non temos un programa de... Só o que entendo eu de arte. Pero estuve dando ese unha volta e digo, claro, pero eu despois de andar por aí pelos pueblos, que é para min arte? Arte, todo o que foron capaces de transmitirnos os nosos pais, os avós, a cultura, todo aquí no rural da montaña. Arte, que cando un veciño que vive solo, os outros veciños pola mañá miran se abriu a porta e se fumea a chimenea. Foi arte. Arte é o que herdaron os nosos mociños e mociñas, que supoño que en Navia é bastante similar a Cervantes, pasa moito eso, que están estudando en Lugo, pero ven todo o que poden, os fines de semana e tal, e que cando lles dicen os pais, oye, que mira, fulanito está no hospital, eles van a veros. Vale, eu recordo que eu tenho un irmão que por desgracia tuve 3 meses no hospital, e cando as enfermeras alucinaban, pero como é posible que veña tanta juventude? Pero ti, meu irmão que tiña 60 anos, pero ti, que non veña máis que nenos e nenas, chamáballes moitísimo a atención. Iso é arte que nos deixaron, vale? Arte é o que fai as nosas mulleres, vale? Que arte é o que fai as nosas mulleres, que aparte de atender as explotacións, de cuidar dos nenos, de cuidar dos avós, de velar por ese dicín que está solo, están detrás de calquera actividade que poda haber, a mostra, que tivemos a hora do café, que os doces foron feitos por mulleres daqui. E aínda por riba sacan tempo para estudiar. Eu estaba vendo aquí toda a charla da FP, porque agora para cuidar dos vellos resulta que hai que ter unha titulación. Fixeron toda a vida, pero agora hai que ter unha titulación. Pois ben, no noso concello, eu creo que preto de 40 mulleres temos sacado un certificado de profesionalidade de atención sociosanitaria a personas, cousa que agora se complica, porque xa vexo aquí
xa o mira, pero non te mandemos de preguntarlles o de que ahora é a través do ADA, xa tens que ir a un centro e tal, non? E digo, eso, arte estou segura que é, pero pregunto-vos, é emprendemento tamén? Non sei, nada. Bueno, non me lío máis. E vou presentar a dúas persoas que sí que saben moito da cultura do arte no mundo rural. Non é a chuleta. Bueno, antes un aplauso, un aplauso. A ver, temos a Xaneco, que é luthier, apaixonado do seu oficio, apaixonado da música tradicional e apaixonado do noso país. Defensor do rural e de que se poda vivir nel. Por e para el. Presidente da Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros Galegos. Logo temos a Laura Pardeiro, que é creadora do blog de Leiras e Marcos. E a mí sempre me pareceu que sempre que con moito cariño e respeto poñía en valor o mundo rural e as súas xentes. E nada máis, dou a palabra a Xané. Bueno, pois así é, eu son Xaneco e dedico-me a vivo de facer instrumentos musicais, instrumentos da música tradicional desde os anos 90. Eu, pola mañá, cando estaba a escoitar as charlas, a ver que vou contar. Que vou contar eu aquí, máis que a experiencia vital, non? E empezando polo principio, pois eu son un deses galegos que foi nacer a Baracaldo. Porque, bueno, nos anos 60, cando se empeza co fenómeno de despoboación e de vaciamento das aldeas do país, e os meus pais pois, son froito deso, non? Din que a patria dun é a infancia, e no meu caso, pois, a pesar de estar no País Vasco hasta os 10 anos, as lembranzas que teño da infancia son os braos en Bonxe, na casa dos meus avós, alfareiros, e a liberdade que sentía, pois, o estar na aldea, o resto, cando as aldeas estaban cheas de negros, non? Posiblemente, todo isto analicendo despois co tempo, posiblemente eso fose crucial ou fundamental na miña vida para acabar mercando unha ruína deshabitada desde os anos 70 no 2007 e embarcarme pois, en reconstruir un conxunto arquitectónico tradicional e montar ali o taller dos instrumentos. Cando tiña 14 anos en Outeiro de Rei montouse unha asociación cultural como en infinidade de concellos na época da transición democrática. Houve unha explosión de asociacións culturais polo país que o que pretendían era pois coidar do noso e transmitir os máis novos, e eu ali me metí, empecé a bailar nun grupo de baile que se montou e ali aprendí a tocar os instrumentos de percusión. Eso atrapoume e dende aquela pois, sigo tocando e tamén me facilitou pois o coñecer a nosa forma de expresión colectiva, a nosa forma de expresión musical que se mantivo pois, nas aldeas, é dicir, o mundo rural galego foi a que atesourou a nosa cultura, tanto o idioma como as nosas tradicións de literatura oral, de lírica popular, de baile, de música, e facilitoume, pois, eso, aprendí de forma autodidacta, daquela non había, como hoxe, profesores que se dedicaban a dar clase, e despois o de facer instrumentos, pois, foi un pouco casual. Eu son, meu pai é un carpinteiro tamén, bueno, un carpinteiro tradicional que empezou, ele é do Porto do Son, empezou con 16 anos. Como iban daquelos carpinteiros, iban para unha casa e o facían un carro, o mañaban
e enseñounos a todos os fillos o oficio. Solo queda un de carpinteiro, pero coñece as técnicas e enseñounos sin impoñernos, enseñarnos. É dicir, tú ibas de neno xogar e facías unha espada, facías unha pistola e facías a ti, cada man, e sin darte conta, pois aprendín a manexar a madeira. Eso facilitoume, cando tiña 18 anos ou así, o querer facelo un tambor, polo reto de facelo e por aquel de que me parecía que aquel que tiña unha asociación que sonaba como un caldeiro, que se podía mellorar, esas cosas de cando eres neno que se parece que amañan o mundo enseguida. E así, pois, empecé a facer instrumentos de forma autodidacta, de percusión, e despois, bueno, na música tradicional, digamos que é como un submundo, donde nos coñecemos e nos relacionamos todos de todo o país, e aí, pois, empezaron algúns amigos a comprarme instrumentos, e ao momento que compaxinei a carpintería cos instrumentos, pero nos anos 90, pois decido, porque non vou a poder vivir de facer instrumentos. Naquela altura, casi toda a xente que se dedicaba aos sectores da cultura en Galicia, pois eran que tiñan outras profesións. A cultura non estaba contemplada como algo profesional para poder vivir dela. E no ano 96, pois, é cando monto a actividade empresarial facendo instrumentos. Despois temos a sorte de que aquí en Galicia eu creo que somos unha potencia cultural a nivel musical e en moitas artes, e eu estou convencido que ven do esplendor da Idade Media, sobre todo na música, porque somos unha cultura que, a pesar de non ter un Estado que a apoie e unha administración que a protexa, pois que mantivo, por exemplo, no caso da música, somos casi un caso único, porque tes na cuestión dos instrumentos hai investigacións feitas onde a cadea evolutiva dun instrumento que en outros países de Europa, pois tú, por exemplo, unhas flautas de pan ou de oso, está no Museo Arqueolóxico porque xa se atopou nunha excavación. Aquí atopáronse, pois, xente maior que a tocaba, que era como, bueno, tocaba pois para aprender a facer música, non? E iso é un caso único, e por eso hai tantos músicos e tantos artesanos, non? E xa, volvendo ao que xa me desviei bastante todo o tempo, pero bueno, volvendo a por que montei o taller no rural, esta é a edificación tradicional que había, aí tiño o meu obradoiro, dalle para diante, que vos enseño. Bueno, este é o conxunto da casa, que hai un pequeno lugar onde se agarraba o carro, ese é a entrada do taller. Por aquí entramos onde boto a maior parte das horas do día, e aí é onde facemos a percusión e as zanfonas, como vos decía antes. En Galicia temos a sorte de que nos anos 50 a Diputación de Lugo montou un taller de recuperación de instrumentos musicais e volveronse a facer as zanfonas, que é un instrumento que na nosa cultura popular desaparecer. Os últimos zanfonistas eran os cebos. As últimas fotos de cebos en feiras con zanfona son de finais do 19, e este señor, Santalices e Antón de Marcos, conseguiron que a Diputación poñera cartos para volver a facer estes instrumentos, e aí nace de novo a concepción de zanfonas e a reinserción da zanfona na música que dalle para allá. Bueno, este é os procesos. Outro dos enfoques que tive na construcción de instrumentos foi tratar de evitar intermediarios no proceso de venta do instrumento. Entonces eu dicía, os instrumentos tradicionais, digamos que estaban como pouco prestixiados, eran moito máis prestixiado un instrumento clásico, que, bueno, hubo moito desprestixio aquí no franquismo sobre o teiro, bueno. E dentro do que é a música tradicional, a percusión, pois, ainda máis desprestixiado, casi había ese concepto de que o que tocaba o bombo era o que non tocaba a gaita. É que é difícil tocar un bombo ben tocado. Entonces, a madeira, hasta daquela, o que facía os instrumentos de percusión eran peneireiros, que xa viraban a madeira para as peneiras, pero viraban como a máquina que mordía a madeira por dentro. Entón eu, con
ferro dándolle calor con soplete, pois domo os corpos do tambor, entonces a madeira pois queda sin morder, e a miña intención era que o instrumento tradicional pois tivera ese acabado e esa consideración dun instrumento clásico, un instrumento que compras porque hai cariño, porque son series moi pequenas, porque un instrumento que vai, se o coidas, vai a durar seguramente máis caro. Entón, ese é un dos procesos de facer. Bueno, é un modelo de, digamos que de negocio, que hai ao contrario, que de producir moitísimo, que é no que estamos metidos, producir moitísimo, almacenar moito, despois, claro, tes un problema. Hai que venderlo, para venderlo pois tens que buscar intermediarios para que se coloquen. Eu, que dixen a outra, claro, ten desventaxas porque a xente ten que esperar polos instrumentos, a cousa vai máis lenta, pero bueno, eu entendo que vai entender. Estes son dúas bandeiretas feitas no Obradoiro, decoradas aquí. Este é un tambor de Cerdeira. Outro das cousas que eu creo que sempre me moveu, como teño de formación profesional pola madeira, bueno, que na madeira pasa como con outras moitas cousas, non? Ao final, o día a día da sociedade na que vivimos, pois industrialízase, entran os mercados, entran as grandes empresas, entón, si eres carpinteiro e queres facer un mueble ou unha peza, ou é un instrumento de madeiras autóctonas, non estén, porque aquí o sector da madeira só trabalha no eucalipto e na pasta do correio. Entón, pois que, pois, en Lugo temos a sorte de que hai serradeiros tradicionais e fun buscando, pois, Cerdeira, o Pradairo, os primeiros Pradairos que eu sei, pois, un bon amigo de da montaña, Manolo Galaceira, pois, facilitou-me un Pradairo que tiña nun badao e, bueno, unha madeira, pois, impresionante para os instrumentos. Nogueiras, e bueno, eu empecé buscando, ahora xa me chaman ao taller, e mira, que me estorba, que me vai caer na casa esta nogueiras, e se vale, ver por ela, e así vou facendo, non? Tamén controlo eu os procesos de curado e controlo, digamos, que a trazabilidade da madeira, non? E, por exemplo, a madeira que utilizamos para as tanfonas, pois desde que se corta hasta que entrego pode pasar 15 anos. Córtala, almacena, eu seco de xeito natural, como se facía últimamente, entón tú a madeira pois, non apuras e volta secando fora onde o cálculo é 1 centímetro por grosso do tambor, e despois volta 8 ou 10 anos fora, e despois estaciona no taller, e este pois é un tambor de Cerdeira da Carrachá, esta, por exemplo, pois é unha colección de instrumentos tradicionais que chamamos mecos da terra, en colaboración con un artesán que hai en Lugo, Isabel Somoza, que ela traballa o grabado, e coñecémonos por coincidir nunha feira tal, entonces falamos de facer unha colaboración e ela fai o grabado nos estes e os bombeiros e bueno, esta é unha das tanfonas que fago en Nogueira esta Nogueira é da Casa de Hortas, da Casa de Manuel María, que tiene a fortuna de coñecelo, porque ten un sobrinho máis ou menos da miña idade e dende cativo, pois eu estaba ali na casa con eles, e esta Nogueira cando amañaron a casa estorbáballes no muro que a un veciño deronme xemos a tanfona. A tanfona as tanfonas que fago pois, é unha reinterpretación dun modelo do século XIX que tocaba o cego de Sobrado dos Monxes, o cego de Parella, coller a tipoloxía tradicional das tanfonas galegas, por exemplo, de forma de guitarra, e adaptala para os músicos de hoxe, e así quedan máis ou menos en un instrumento precioso, ten gatas preciosables. E agora, con a última, esta é outra non, esta é a última, deixa xa. E esta é unha mostra, bueno, do que facemos ali en San Filipe, concretamente a parroquia de San Filipe de Paz, o lugar a Viladoira. Desde o punto de vista de emprender no rural, eu, pois, sempre tive claro que esta profesión
podía exercela perfectamente nunha aldea, e o máis, eu creo que a tiña que facer nunha aldea polo que a aldea nos deu na música tradicional de seguir mantendo o ser dos galegos, non? No ano 2010 solicitei unha subvención ali, xa levaba eu desde o ano 96 facendo instrumentos, e a verdade que todo este tempo sí que cambiou moito a sociedade, eu falo na forma de como me relaciono cos clientes e como vendes, non? Daquela, ir a un taller dun artesán casi era unha cousa, pois, viñen os clientes, chamábante de víspera, había que comer con eles, había que tocar unhas pezas, e era casi como unha cousa de iniciación. A mí ocorreu o mismo cando iba a Ribeira de Piquín, viñeron moitas veces ver o pasear por os hermanos, e contar moitas tardes, eu estaba aprendendo de ver ao señor que tocaba ali bastante, que escoitábamos con Rafael, de tanto tocaban pola montaña. Se fai un tambor, e fiábase do teu criterio. Entón, bueno, vas facendo por encargo, en feiras apenas vendías, e de feito non había feiras nas que te podes comercializar os instrumentos. Eso levoume a que no ano 94, falando cos de Xermolos de Pardiñas, pois montar a feira de artesán de instrumentos. Alá lle pedí un coche ao meu pai e de todo o país, e xuntei 11 artesáns que viñaron ali a feira. Hoxe seguimos a facendo, bueno, xuntamos 30 artesáns e todos somos culpados. E despois xa veo o correo electrónico. Despois os máis novos xa che mandaban o encargo polo correo electrónico, xa perdías máis tempo. Pero bueno, decían que era babado. Entón tiñas que ir, canto vale este instrumento? Mandaballe fotos, a primeira web que tiña moitísimos textos de unhas fotos pequeniñas, e tamén ibas vendendo. Despois tamén os braus, a xente de centros galegos, a xente que ven de que está fora e tal, pues vino a visitarte e ibas facendo os instrumentos, asociación, xente particular, grupos de música folk, un deles. E despois xa veo toda esta cousa dos teléfonos móviles, de internet, de venta online, e claro, tens que adaptar, tamén os gustos. Pois empezou a xente a pedir personalizacións, a seguir investigando sobre os instrumentos antigos e actualizados e personalizados, e despois con todo isto de venta online de web, pues, bueno, instrumentos, ahora ten instrumentos en Norteamérica, en Sudamérica, en Europa, en un montón de sitios, ainda que digamos que o máis importante está no país. É unha das cousas que me parece que teño claro, e que creo que non é bom confrontar o urbano co rural no noso país, porque realmente o noso país é todo rural, porque calquer persoa dunha cidade do país ao final ten raíces na aldea. Entón eu creo que simplemente o que temos desde o meu punto de vista, creo que si é posible. Claro, é duro a vida de un emprendemento, sobre todo un autónomo, tal como están hoxe as cousas, non? Pero si hai unha cousa que é impagable, que é a liberdade de facer o que queres, de que se ti realmente crees no que faz, valo a conseguir a pesar das trabas. Eu quero ser positivo, non? Porque dado para un libro de terror, o que é facer unha subvención da Gader como alcalde da Terra Chá, con servicio de balas eléctricas que había, a luz chegaba a casa e a un ingeniero saliu naquele sitio e cortar os paus e tuve que pagar 11 paus reelectrificar, é dicir, cousas que absurdas. Unha da Xunta, do urbanismo da Xunta, sin vir ali a nada, mirando o proxecto que lle parece a ela unha casa que está sola, aislada, parece a ela que me paso un metro cando a arquitecta do Concello, a arquitecta que me fai, interpretaba a lei que non me pasaba nada. Bueno, pois ela interpretou eso e tuve que modificar todo o proxecto en marcha cunha subvención en marcha que podía perder o dinero. É dicir, é que
hai que facer unha revolución cultural, unha revolución desde o rural, porque eu creo que un dos problemas que temos é que quen legisla e quen planifica o rural non ten ni puta idea de como son ou como deberían ser as dinámicas na aldea, porque son mentes urbanistas que o que ven é que, bueno, pues que hai que cumplir el boletín, el papel, e despois o que hai ali a mellor non ten moito que ver ou é contraproducente. Bueno, salvo esta excepción, eu quero ser positivo porque, vamos, a mí creo que é moi necesario que vexamos a aldea como un lugar, como un proxecto de vida, e temos que buscar a maneira de que poida vivir, non só vir dormir a aldea, sino que poida vivir na aldea, do que sexa, unha cousa agraria, unha cousa forestal, da artesanía, da alimentación, pero con ese enfoque, porque calquer outro enfoque é paternalista, e eu creo que, claro, a situación é difícil de revertir porque levamos desde os anos 60, e isto é así, con políticas destinadas a validar as aldeas, e no noso país é mortal, quer dizer, como podes entender o país onde todos vivan na cidade, é imposible. Entón, felicitar a Facapacel por facer esta xornada, a Oliver por amañar aquí este grupo maravilloso por estarnos aquí, pido disculpas si non estou na altura das expectativas, pero góstame que fagamos un debate despois sobre isto. Ese debate tiñamos 3 semanas. Hai que montar unha xornada de 15. Bueno. Pois nada, eu non son de Navia, de Cervantes, pero son dun concello que está aquí ao ladín, eu son das Nogais. A verdade é que un pouco cando me comentaron, bueno, pois estaría ben que te sumaras a esta mesa tal, pois se a Amelia necesito un cacho para pensar o que era arte, eu ainda sigo pensando o que podo aportar eu nesta mesa, non? Mais despois de que pechara Xaneco. Non sei facer nada parecido ao que tu fais. Sí que vos podo contar un pouco o que eu fago, non é porque pode ter cabida esta tarde. Fai, bueno, pois no 2018 fixen un viaxe difícil de facer que me levou a facer unha cousa moi bonita, que me axudou bastante a reinterpretar o lugar do que eu viña e as persoas das que eu viña tamén. Dixaxe unha cousa que eu nunca escuchara, que a patria dunha infancia, creo que xa a partir de xe non se me vai olvidar, porque realmente iso foi o que me pasou a mí. Reivindiquei o lugar do que viña e para iso usei pois un espacio web. Son filla do correo electrónico, entonces tiñen que usar algo que me axudara a chegar a maior cantidade de xente posible. Eu estudiei no Colexio das Nogais, facíame gracia cando a María antes decía que cando ela empezara a traballar, facía 26 anos, dixera María, que había un montón de nenos, 200 e pico, pois cando a Amelia empezou a traballar eu pouco máis que acabara de nacer. Sí, entonces era parte de toda esa pequena explosión que xa viña decaendo, non, de nenas e de nenos que nos criamos aquí. Criei-me nunha familia prototípica, con todo o que conleva un prototipo, que nunca se axusta a ninguna norma. Criei-me nun sistema pois, que seguramente todas e todos conocedes. Desde que era moi pequena eduqueime na escuela do pueblo, pero tamén me eduquei nunha asociación cultural. Digo isto porque estamos falando de ensino, de cultura, estamos falando de moitísimas cousas que son transversales e que se escapan bastante ao que son os proxectos curriculares e que ao final reivindican bastante o papel da sociedade de cara a construir o que é unha persona, de forma integral. Fun ao Cole das Nogais, fun ao IES de Becerreá, e despois marchei a estudiar fora.
marchei a estudiar a Santiago e, por así decirlo, foi o primeiro momento no que sentín que salía da miña comunidade de referencia, pero non sentín que fora un cambio abismal. Sí que me pasaban cousas curiosas, como ter que explicarles ás miñas compañeiras de piso do Morrazo as dúas por que non había supermercado no meu pueblo ou por que seguía facendo a matanza na Navidad. É dicir, sí que empezas a percibir, en que tú eres plenamente consciente de que sí que hai diferencias que veñen intrínsecas do lugar, da xeografía na que tú habitas. Despois de acabar a carreira, eu estudiei psicología, marchei a Madrid, quixen facer un máster en psicología da educación. Aí fixen un cambio total, non? Sí que sentín por primeira vez o que era ser bilingüe, bueno, pois rechazar, non, ter que renunciar á tua propia lengua por estar noutro lugar, e a partir de aí de deixar pois iso, a miña lengua como vehículo de expresión, de ter que deixar tamén a asociación cultural na que levaba pois pouco máis que dos 3 anos, sentínme, bueno, pues, un pouco desapegada, non? Como cando perdes un pouco a túa base e non sabes moi ben pa onde vas. Pero non foi negativo, foi moi positivo, porque sí que me axudou a empezar a ver un pouco o lugar do que eu proviña con outros ollos, cos ollos de quen regresa cada mes e de ficar aquí. Que ves estar aquí, non? Aquilo de cando caen as mazás e tú te das cuenta, porque levaba 18 anos vivindo na mesma casa e nunca fora consciente do color que faen as mazás na cortiña cando caen. Cando acabei en Madrid, eu facía un máster de 2 anos, pasoume algo que non sei se é común, pero sí que lle pasaba a maior parte de persoas que me rodeaban, que era ter que enfrentarme a decir, vale, fixen unha carreira, fixen un máster, xa non podo estirar máis ali, o sea, xa hai que traballar, non hai máis opción. Entón, daquela, recordo estar mirando o hoteler que tiña na habitación enfrente mentre escribía o traballo de fin de máster e dicir, bueno, acabas en julio, que vas facer? E foi moi curioso porque sempre me sentí moi orgullosa de ser de aquí, sempre tuve moitísima rede, moitísimo vínculo, pero daquela non pensei en ningún momento en regresar. Pero non pensei nin en regresar ás Nogais xa por descontado, decía, de que vou vivir nas Nogais, son psicóloga, víame hiper mega ultra fora do lugar. Non porque me considerara eu máis que naide, senón porque non cría que tuvera a opción de desenvolverme profesionalmente no lugar. As Nogais non, Lugo non o contemplei, e Galicia quedaba máis un pouco no aire, non? Como nesa nube de, bueno, pode ser, pero teria que marchar para unha ciudad máis grande. Entón, estando mirando para o hotelé, dixen, vale, pois a alternativa está clara, a emigración. Foi así de fácil. Nada, foi realmente moi sencillo. Pregunteille a un amigo que teño que facer para irme fora, tal cual. Vale, pois, como todo por internet vai moi fácil, meteste aquí, aquí e alá, e resultou que nun mes tiña pechado un contrato super especializado en Inglaterra para marchar. Estaba moi contenta porque non sei se conocedes un pouco Inglaterra, pero era no sur, concretamente en Dorset, era moi parecido ao lugar no que eu me criara. A pouquiño de ter que facer a maleta, regresei polo Brao, para pasar aquí o Brao e para, bueno, básicamente un pouco para tratar de cerrar este viaxe que tiña que facer a Inglaterra e despedirme tamén. E naquel Brao, o que me pasou foi que empecé a traballar aquí. Ofreceronme, bueno, pues nada, participar na creación dun grupo operativo, nun proxecto que tiña o fin de fixar poboación no medio rural. Entón, eu encargaba un pouquiño da área máis social do proxecto e o meu cometido era tratar de diseñar un programa ou unha idea que fora capaz de fijar población aquí. Entón, aquel diálogo que eu facía todos os días de lunes a viernes comigo mesma foi o que realmente me levou a que vos quero contar agora, non? Era moi graciosa aquela época porque, por un lado, estaba buscando maneiras de darlle a xente porqués para quedarse, e polo outro lado estaba falando cos ingleses para decirles, bueno, mellor o 15 de setiembre ou mellor o 25 de setiembre, deixen uns días máis. Por que conto isto? Pois conto isto porque cando reflexionamos sobre o rural e sobre que hai un éxodo da población juvenil e das mulleres fortísimo, e é verdad,
ás veces olvidámonos da importancia crucial que ten o traballo, non? E da importancia crucial que ten que tú te podas asentar laboralmente, que tú non te sintas dependiente de naide, e que tú creas que te podes desenvolver profesionalmente, porque isto tamén é clave no que é, pois iso, o desenvolvemento da persona en sí. Traballar ten tamén unha función máis alá dos recursos económicos que tú percibes, e para mí iso era realmente fundamental. Cando acabei aquel proxecto, decidín que non me quería ir, e por iso vos dixen que eu fixen un viaxe que me impactou bastante. Viaxei sin salir da miña casa, pero sí que experimentei un pouco o que era emigrar e marchar, porque esa renuncia que eu sentía que iba a ter que facer, empecé a facer pois, desde fillogal. Non cerrei aquela maleta, decidín quedarme, pero sí que a verdade que todo o que aprendera naquele proxecto que finalizou ali quedou rebulindo pola miña cabeza. Entón quedaron rebulindo os porqués de que hai que evitar, os porqués de evitar o rural, os porqués de por que a xente marcha, os porqués de por que é difícil asentarse. E claro, era unha óptica diferente á hora de mirar o medio. Eu hasta daquela miraba o lugar como habitante simplemente, pero pasei a miralo como persona crítica que non observa, non, esa realidade dunha maneira pasiva. Entón todo aquilo coincidiu con que aquel ano xusto meu irmão Marcos facía 18 anos. Por aquel síndrome que temos os irmáns maiores, non, de deixar o camiño un pouco andado, pois dixen, ostras, pois isto que aprendín eu este ano, pois sí que me gustaría regalarlo de alguna forma a Marcos, non? Entón fixenlle un regalo que non era máis con unha pequena revista donde eu ironizaba un pouco o lugar no que vivíamos, onde lle falaba, sobre todo con moito cariño, era o que trataba de facer, non? Eu decía, se eu tuve esta sensación de que me tiña que ir por ser nova, porque cría que non tiña un espacio, pois sí que me gustaría que ele polo menos o intentara. Entón, iso era o que intentei cando creé en aquelo. Aquelo que era unha revista, chamouse Leiras a Marcos, porque me parecía un xogo de palabras moi bonito co seu nome. Entón, cando eu dei, gustoulle moito, sigue tendo aquel regalo, pero sí que me dixo, eu creo que isto telo que facer máis visible. Sí que creo que teño amigos aos que les gustaría moitísimo ver todo isto, e leilo, e, non sei, darlle unha pensada ao lugar de outra forma. E así foi un pouco como empecé a rayar nun cuaderno, empecé a darlle voltas, polos Reis, no ano 2019, abrín, así como un pouco no anonimato, con moita vergüenza, unha páxina web, concretamente no Facebook, porque a miña intención era chegar á maior parte de xente posible, que se chama Leiras e Marcos. Ao principio non tiña moi claro cales podían ser os objetivos así en general, pero sí que tiña claro cales eran os objetivos daquela creación a nivel concreto. Tiña claro que quería chegar á xente que me rodeaba, quizás desde unha perspectiva humorística, sí que tiña claro que non quería transmitir ese sentimento negativo que estábamos afeitas a vivir a hora de reflexionar sobre os espacios. Desde aquela, Leiras e Marcos seguiu funcionando, e sí que é verdade que foi cambiando, porque tamén eu mesma fun cambiando co tempo. Creo que o que eu pretendo, a través da iniciativa que teño, non? E que é, pois, non sei se lle pode chamar iniciativa cultural, pero a través da páxina o que pretendo é un pouco fomentar que un mismo, a través do seu teléfono ou a través da maneira que tú teñas de acceder aí, que te cuestiones prexuicios, estereotipos, maneiras que tes de mirar o medio rural. Antes decía Xanei que nos confundimos se confrontamos constantemente o rural e o urbano. Eu non podo estar máis de acordo. Ao final, o que creo é que perdemos moitísimo tempo en levantar un muro que separa os dous mundos e non nos damos cuenta de que, en verdad, o que pasa é que somos un abanico. E que hai polos que están máis a un lado, polos que están máis ao outro, pero que ao final, se pechamos, vamos todos xuntos e plegamos todos uns sobre encima dos outros. Entonces, a min preocúpame moitísimo cando ao final o que estamos é, pois, cavando dous pozos diferentes
porque sí que é verdad que hai un dos pozos que inevitablemente sale mal parado, e sempre vai ser o pozo máis pequenino. Preocúpame moito o discurso da España baleirada. Non me preocupa porque haxa pouca xente, inevitablemente sí. Preocúpame solo pola terminología que se usa, non? É completamente negativa. Entonces, sí que, por cerrar un pouco, non? O que eu fixen, ou a intención que teño agora de facer isto, sí que teño claro que é, desde logo, lutar contra ese estereotipo negativo e contra esa imagen de somos os que perdemos, non somos os que nos quedamos na cara menos bonita da situación. Sí que creo que é importante reivindicar un rural especializado, diverso, diferente, e onde tamén, como dixestes vos, podes vivir facendo un pouco o que queiras, que creo que iso é un algo que ás veces perdemos, non? Porque nesa arte que é cada persona cabe todo, e cabe todo quere decir que non ten por que caber solo o sector primario, que inevitablemente caberá, pero ten que caber tamén o sector secundario, o sector terciario, ten que caber todo, porque se non colle, ao final o que acabaremos é creando un lugar ao que estamos mandando un prototipo de personas. Si con isto xa cerro é eso, decir que eu creo que realmente importante é o debate, así que non, moitas gracias a todos. Eu poderia fazer alguma pergunta? Eu non dúbida. Si moitos dos que estamos aquí somos da generación do estudia e marcha, como vos parece que poderíamos facer agora para decir que a xente estudia e queda? A ver, é moi complicado porque a ver, tamén vivimos no mundo do marketing e da propaganda. Entón, o que nos están bombardeando continuamente, a maior parte das veces non é verdade. É dicir, eu cando escoito eso de ruralízate, vente al rural, vente non sei que, despois tu ves os problemas que tes para establecerte nunha aldea como autónomo ou como que queiras, pero eses cartos nos podías gastar en traer internet aquí ou en meterlle na cabeza ao teu alcalde que non faga un polígono industrial que vai ter baleiro, que o único que hai de negocio é na construcción do polígono, senón buscar alternativas reais de economía e non pense solo en empresas para ter asalariados ou en grandes empresas que son as que dan riqueza. Eu creo que non, porque a gran empresa o que ven é facer cartos. Non estou falando contra dela, sino que hai excesivo, a balanza está excesivamente caída para ali. É dicir, pues, por exemplo, a artesanía, que é no que me movo, que non solamente mantén a esa persona, claro, é un posto de traballo, un proxecto de vida, pero mantén ali, é un recurso turístico, pode ser, no noso, a ver, a conformación do rural ou das aldeas no país era así, en Ponxe, por exemplo, que é onde era meu avó e miña nai, pois ali todas as casas eran alfareiros. Hoxe queda unha, que é Pepa, e está a piques de jubilarse, está de baixa desde hai un ano porque ten unha lesión, e o día que Pepa pare, aquilo baixa. Si os cartos que se meteron no polígono ali ao lado, que Ponxe, se enfocaran en poñer en valor ese patrimonio, unha escola para enseñar a rapaces, pois hoxe ao mellor había 5 ou 6 personas que podrían vivir do bar. A taberna non teria que pechar, porque cando viñan comprar o da taberna podería é dicir, é pensar na economía circular que xa o noso país a tiña inventado, as feiras, os mercados, é dicir, e ao final hoxe só pensamos en grande. Eu ali na Terrachá fixemos hai 4 ou 5 anos unha asociación de artesáns, que somos 11 ou 12, do Registro Xeral de Artesanía, algúns desde hai moitos anos, a Pepa de Bonxe, a Idoña Cuesta, o Tito de Xermal. E claro, falando así nalgúna xuntanza, as políticas da xunta era que había que exportar, hai que ter página web, hai que ter Instagram, e joder, pois aquí na Terrachá hai xente que vai comprar unha pandereta a Santiago que non sabe que eu fago panderetas, e levo desde o ano 96. Dicir, hai mercado no país. Que pasa, claro, eso aún que se está buscando a vida é complexo, pero eu creo que hai que empezar
a pensar máis neso, na economía circular, de cercanía, o que vos falaba das madeiras. É dicir, o noso país podía ser unha potencia mundial en produción de madeira de calidade. O outro día a min chamaron unhas xornadas que fixeron na USC sobre frondosas, que hai aí unhas asociacións que están nacendo para sacarlle diñeiro ás frondosas. Aquí as carballeiras están para non tocarlas, ou cando se tocan é para rabenalas de vez. Pero que hai en Europa fan a silvicultura e van aproveitando, todos os anos lle sacan diñeiro e manteñen as frondosas, non? E as madeiras que temos nós son dunha calidad, eu non que sei, por exemplo, o castaño do país, comparado co castaño francés con castaño italiano, é de moitísima mellor calidade. O que pasa que, bueno, eso, é dicir, eu creo que moita da culpa que hai son as políticas estructurais que hai, é dicir, primeiro valeiran o rural e agora dicen que veñen a salvarlo. Eu creo que temos que ser nós os que creamos que se pode vivir e creo que o futuro está no que decías ti, que para que as aldeas non se vacíen, ti tes que poder desenvolver a tua vida profesional na aldea, non vir dormir á aldea e ir traballar á cidade. Pero, bueno, non sei como se fai. Eu si que añadiría tamén máis que dixaxe tú que isto comparto completamente. Outra parte, que non nos podemos olvidar de que estamos nun evento que nos dá tamén a clave, ambas galegas, é dicir, quen educa as mamás e os papás, o cole, por suposto, pero se poñemos o foco na casa, quen educa na casa, na mesa, que se dice, de que se fala, con que mirada se mira o lugar. E a mí vai me gracia responderche porque ela é miña mãe, entón é divertido, pero non estou dicindo que ela sea, por suposto, é a mellor mãe do mundo para mí, pero non, o que quero dicir é que na miña casa nunca se idealizou o rural, sempre se falou del desde un punto de vista xusto, co positivo e co negativo, pero creo que a clave está en intentar equilibrar aí a balanza, porque o problema é que levamos moitísimos anos en unha trayectoria de que o negativo pesa o 95% e o 5% restante é porque me equivoquei e o dixo. Entonces, sí que creo que hai que, se realmente sentimos o cariño dun lugar, intentar transmitilo. E para eso, o primeiro que tens que facer é mirarte tú a ti mismo e decir, pero eu que sinto por este sitio, non? O sea, gústame realmente. E se me gusta, teño eu que decir á persona pequena que teño ao lado. E despois gustará ou non lle gustará, pero polo menos na casa, educar con respeto e con afecto hacia os pais, creo eu. Sí, non hai moito escoitar a unhas mariscadoras de Carril no telexornal, estaban, creo que protestaban porque viñan os turistas e lles fodían o marisco, non? E a fulana para mí foi demoledor, a mí quedou, me dixo, se cuidamos do noso, o noso danos de comer, pero tamén lle temos que poñer as pilas aos que dirixen o noso. É dicir, porque, por exemplo, en Outeiro de Rei, que estaba ao lado de Lugo, eu cando me emancipei tuve que ir a alquilar a Lugo. Outeiro non tiña unha casa para poder alquilar, cas casas baleiras, e hai que tirarles das orellas, porque moitas das decisións que se toman nos concellos, pois ao final son negativas para, a ver, teñen votos e eles manteñen o seu chiringuito, pero son negativas para a comunidade e hai que tirarles das orellas, porque non, é dicir, se tú vives na aldea, naces na aldea, eu xa digo, non é repobar a aldea, é o que os nenos que nacen na aldea se quedaran, eu xa facía unha festa como a nos dan bailando, é dicir, que é un pouco que hai que cambiar ese chip de o que diste, de que todo é negativo, e eu creo que non, creo que temos a sorte de poder vivir na aldea, somos máis libres os da cidade, ainda que non parece. Sí, no, nada, é porque a verdade é que mientras falaba do traballo, eso, acordáseme todo o tempo o tema da vivenda, porque nos, lo que hai moitos lugares distintos, nos vimos preto de Lugo, a 20 km de Lugo, en Castro Verde, é un serio problema, porque precisamente, vivimos preto da cidade, o cal a xente sí que pode escoller se vivir nas aldeas ou na cidade, porque é compatible traballar na cidade e dormir na aldea, como dis, pero que dorme na aldea, que nos fillos na aldea, criarse na aldea, que dicir, non é exactamente igual. Entendo que o mellor non todo o mundo pode
adecuar o seu traballo a... Pero existe, por lo menos na nosa zona, un serio problema de que hai moita xente que busca alugueres ou mercar casas na aldea que se que hai despoboación, casas baldeiras e casas caendo, non hai maneira de facerse con elas. E dicíades que confrontar o urbano, que realmente eu creo que en moitos aspectos está moi confrontado, porque os intereses chocan de xeito constante. A visión que ten o urbano do rural e o rural do urbano que non concordan. En moitas ocasións, moita xente que vive nas cidades, que se cría na aldea, cambiou a visión ou non recorda xa o que era vivir nela, e chegan ás parroquias con certas exixencias que ao mellor non son fáciles conscientes dos que viven nelas. E ao revés tamén, unha afán en moitos casos por parte de xente moi máis sensible por medio natural de preservar que a xente que está con pequenas industrias nas zonas rurais non queren entrar en consideración delas. Entón, sí que hai un confrontamento desde o meu punto de vista constante, ven a un xeito ou outro, que ás veces o mellor eu posiciono do lado da xente que vive na cidade, outras veces non, entendes? Pero sí que creo que as visións son opostas en moitísimos casos. Pese a que a orixe sexa dese de ser, porque hai xente que se criou nas cidades e vive nas aldeas, xente que se criou nas aldeas e se vive nas cidades, pero iso fai, claro, as aldeas tamén mudaron de necesidades e de todo, e o certo é, no meu caso, meu home era unha aldea de Castro Verde, e cando acordamos buscar vivenda, botamos 3 anos en búsqueda activa de vivenda. Non mercamos ao final o que buscábamos, conformámonos co que topamos e co que podemos pagar. Foi unha desea que establecemos un radio de 30 km ao redor de Lugo, quero dicir, non era que tivera que ser un concello, tiñamos un radio de 30 km ao redor de Lugo. E como a nós moita xente, a nós constantemente temos amigos e coñecidos e tal xente que busca, Dios, se vos enterades da algo en alugués, se vos enterades da algo que se venda, ou te metes a rehabilitacións integrais e invertindo moitísimos cartos, que é increíble. Nada vale nada hasta que a pregunta por aquelo e isto, aquelas 4 paredes o dereito non máis de construir xa costa máis que unha casa inteira feita de novo toma, o sea, a vivenda casi que o primeiro paso, ven en alugueiro, pero como un vai vivir na aldea se non ten onde vivir. Que dito, o traballo casi que tamén, pero mira, neste caso, perdón que me espera, de que tens o caso este ano na escola en Castro Verde dunha familia, unha muller con 2 nenas que veu de Ávila. E de Ávila tal, a verdad que casi extrañamos, non tiña ningún, o irmão de xeito casual comezar a traballar en Castro Verde e les dixo que a irmá que había moito traballo, e entón a irmá veu, puxose nunha empresa destas de atender a xente maiores, non? E topou traballo. Bueno, que marchar, porque non atoparon onde vivir, entón estaba vivindo en Lugo, entón tiña 2 pequenas, un traballo que ainda non llegaban moitas horas, porque non tiña un soldo moi grande, e tiña que soster un lugar en Lugo e uns viaxes constantes a Castro Verde, tocar no Nadal, deixou o traballo e volveu a Ávila. Bueno, era un pueblo de Ávila. Pero que tiremos un caso real de agora, entón te dicen, unha muller con 2 pequenas que quería establecerse en Castro Verde, que encantaba a zona e que buscaba un lugar. Outra rapata que veu de Ibiza leva un ano buscando unha casa para o mercado, con un orzamento bastante relativamente alto, pero non hai vivendas, e os concellos non... Iba máis ou menos, nada, non, iba por estes derroteiros, non... Debo dicir que me gustaría matizar, como rapaza nova un pouco que me toca, que sí que estou completamente de acordo contigo, é que creo que non nos estamos dando cuenta tampouco de que o modelo de familia está cambiando, xa non hai familias extensas, ou non hai tantas, e a xuventude ao final xa non busca eso, xa non busca habitar ou cohabitar cos pais, cos sogros, cos tíos e cos abuelos. Entonces, no punto no que tú como rapaz novo percibes que non podes independizarte, vivir que a tua parexa, vivir solo como queiras, acabas vendote empuxado a ir hacia o medio dos anos. É como un problema, non sei nos nosos concellos, no noso, a ver se ten unha licencia de obra que nos digan os que a Isabel e a mí e despois morrer, o sea, alguén que decide quedar no rural, facer unha casa e tiñan que premialo, pois todo o contrario. Eu creo que xa...
quería facer unha reflexión, pareceu moi acertado, dixeste esos dous, vivir no rural, nesta confrontación rural-urbano, existe tamén unha visión individualizada, bucólica do rural, hai moitísimos problemas, falta de servicios, falta de vivienda, conflitos cos vecinos, terras inmovilizadas, pouca posibilidade de diversificar, etc., etc. Pero ao mesmo tempo tamén quería decir en positivo, outros problemas que hai é que se é moi vecinista, que é a administración, os políticos tenemos que solucionar isto. Estamos vendo que as súas políticas van no sentido contrario, e cando no rural aparecen xente como vos, como Oliver ou como tal, iso é un referente. Realmente estades facendo educación, que é un pouco que van estas jornadas, e a educación tamén é co exemplo. No momento en que unha persona dinamiza no seu entorno, xera todo ao redor unha forza e xente que imita, digamos, que tamén ten o seu labor positivo que estás facendo vos. Gracias. Non sei se non sei que era aí que sea breve porque bueno, que creo que todo ven a redundar mesmo é que as políticas de desenvolvemento rural están soñadas por moitos de nós, pero que non se están parlando de ningún sector político ni de outro sector, ¿no? E realmente isto que estás dicindo, eu coñezo bastantes casos concretos de xente que quer voltar ao rural, xente que fixe estudios universitarios, incluso que non é de orixe rural, coñezo varios casos, quixeron voltar e atopáronse todas as trabas, pero primeiro porque a administración educativa, en vez de facilitar manter escolas que podíanse digamos, manter ou reabrir co aumento de matrícula, eles o que fixeron foi acelerar o peche no mes de xuño, non sei se que en setembro veñan eses que prometeron que iban vir. O mesmo que a primeira traba puxo a Consellería de Educación, a seguinte os concellos que desatenden totalmente esa demanda que hai, que podían potenciar a demografía do concello. Entón, aí son máis todo lo mesmo. Entón, creo que posibilidades de volta rural si hai. Esta pandemia despertou-nos moitísimo. Creo que a moita xente despertou, non todo o que facía falta, pero algo sí. E logo hai outra cuestión que se está despertando tamén a nivel xa de saúde mental e física, é dicir, estamos cun diagnóstico clarísimo do síndrome de déficit de natureza nos nenos. Ahora mesmo, por expertos de todo tipo, está máis que diagnosticado síndrome de déficit de natureza. É dicir, ahora mesmo os nenos das escolas, xa os que viven en ámbito rural, estou a falar, viven desconectados do seu mundo, viven na pantalla. Para iso ten a Xunta uns proxectos telemáticos maravillosos que te desconectan do teu mundo e da tua realidade. Iso por un lado. Entón, xa os nenos das aldeas non viven conectados co mundo natural, e moito menos os da urbe. Entón, hai esa demanda de outro tipo de escola, unha escola conectada ca natureza, unha escola conectada ca metodoloxía natural. Esa demanda sí que está habendo cada vez máis, e hai bastantes alternativas por aí que fuxen da escola tradicional, do modelo de escola que está integrando no mundo urbano, que é o mesmo do mundo rural. Entón, estamos buscando outro modelo de escola, outro modelo de escolarización, outro modelo de planificación social. Pues, a resposta ten que vir por aí. O sea, temos que a escola rural é a que ofrece máis a posibilidade de ese modelo. Entón, creo que, bueno, se estamos en eventos como este, e un pouco repensando aquela rede de educación e desenvolvemento rural na que estamos bastantes dos que nos preocupa esta acción, creo que por aí ten que ir a acción, e que ao mellor daqui é importante que podamos cohesionar a educación nese senso, porque argumentos si temos. Vamos a aportar o que estamos aceptadas e que já estamos comendo tempo. Gracias por todo. Gracias a vos. Sí, gracias.